O alumnado de sexto quere seguir a Manuel María no seu empeño por defender a lingua galega. Recitaremos a fala. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo. O solouco máis feble, o pensar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor. O murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós. Ese breve ronser que deixaremos nós. O idioma é o nerdo, patrimonio do povo. Máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa. A creación común, meirande e poderoso. O idioma é a forza que nos xunga e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade. A fonte da que grava a máis forte irmandade.